Ola, chámome Fran e teño 7 anos e vou a representar un conto que se titula Pipo, pastor de soniñas. A autora é Eva Veledo. Os personaxes da historia son Pipo, Luón e Lúa. O personaxe que máis me gustou foi Pipo, porque se cumpliu o seu sono. Pipo é un pastor que vivía nun planeta agachado detrás da lúa. E un día se cumpliu o seu sono. Montou nunha estrela e viaxou moi lejos, moi lonxe do seu planeta. E viu moitos planetas. O planeta gris, o planeta o río das estrelas, o planeta blanco e moi lonxe. Lo recomendo porque es moi chulo e podes aprender moitas cousas dos planetas. Adiós.